Ola, imos resolver os exercicios 2 e 3, as nóminas de Ramón, de xaneiro, febreiro, marzo e a de abril. Bueno, aquí hai unha particularidade, e é que en marzo cóbrase unha paga extraordinaria. Outra particularidade é que Ramón realiza traballo nocturno, así que ten dereito ao correspondente complemento salarial. E en abril realiza pagas extras. Bueno, pois imos aló. Temos aquí unha problemática variada. Bueno, en primeiro lugar, deixademe comprobar o complemento por nocturnidade. O complemento por nocturnidade está aquí, complemento por nocturnidade na cuantía do 35% sobre o salario base. Vale. 35% sobre o salario base. Pois imos logo. 35% do salario base. Nóminas de Ramón. Empezamos, xa teño aquí os datos de Ramón, e empezamos a introducir os datos. Salario base. Deixame poñerlle aquí o borde inferior este. Salario base. Ramón é persoal obreiro. Ramón, condutor limpador. Condutor limpador, vale? E corresponde un salario base de 1.177,67 euros. Ademais, por antigüidade, Ramón leva na empresa desde o 2011. O sea que en marzo do 2014, son cuadrienios, 2011 e 4, 2015. En marzo de 2015 cumpliu un cuadrienio. En marzo de 2015. En marzo de 2019 cumpriu o segundo cuadrienio. E o terceiro cuadrienio e último cumplirao no 2023, vale? Así que ten 2 cuadrienios, 2. Igual a 2 polo 5% do salario base. Un 10% do seu salario base. Moi ben, o complemento de convenio que cobran todos os traballadores é de 118,62 euros. Este plus de convenio que teño aquí xa. 100 é o que sustitúe o plus de transporte e o plus de asistencia do vello convenio colectivo. 118,62. E, por último, a nocturnidade, vamos a meterlo aquí, este complemento persoal. Plus nocturnidade. E é igual a o 35% do salario base. Bueno, nesto estamos supoñemos que este Ramón fai exclusivamente traballo nocturno. A súa jornada laboral é sempre en horario nocturno. De non ser así, o plus de transporte sería a parte proporcional do tempo traballado en horario nocturno. O sea que a mitade da jornada é un horario diurno, a mitade en jornada nocturna, pois tería a metade do complemento. Bueno, vale. Xa está. Estas son as súas retribucións mensuais. Agora vamos a calcular a base de cotización. Base de cotización. En principio, aí, en remuneración mensual, introducimos todos os conceptos que sean computables. Neste caso, estes 4 conceptos son computables. Así que sumámonos. Ningún deles está incluído na lista de conceptos non computables. Dietas, gastos de locomoción, prestación por ITEN, caso de enfermedade, indemnizacións por despido, traslado, falecemento, en fin. O listado ese de conceptos non computables. Listado moi corto. Retribución mensual, polo tanto, remuneración mensual 1811,74. Mais a parte proporcional das pagas extras non é que as vai a cobrar. Estamos calculando só a base de cotización. E a base de cotización está formado pola retribución do mes
máis a parte proporcional das pagas extraordinarias. Ben, este traballador ten dereito a 4 pagas de salario base máis antigüedade. Esa sería o importe total das pagas extraordinarias. Dividido entre 12 nos dá 428. Así que a suma de salario, remuneración mensual máis prorrata de pagas extras é a base de contingencias comuns. A base de contingencias profesionais vai a ser a mesma que a base de contingencias comuns porque non realizou horas extraordinarias. A base suxeita ao IRPF é este de aquí, porque isto se me ve así. Isto está aí no medio. Vale. A base suxeita ao IRPF é o total de vengado porque todos estes conceptos tributan ao IRPF. Se tivésemos dietas e gastos de locomoción, a cousa sería diferente. Non temos, polo tanto, para o cálculo da retención aplicamos isto, 1811. Por iso lle damos traslado aquí abaixo. É simplemente para indicar que esta é a cantidade sobre a que aplicaremos o 15% de retención, segundo o enunciado, o 15% de 1811,74 son 271 euros. E en canto ás cotizacións á Seguridade Social, o 4,7% da base de contingencias comuns, o 1,55% porque ten un contrato indefinido en concepto de desemprego pola base de contingencias profesionais, o 0,1% pola base de contingencias profesionais. A suma destas tres cantidades é a aportación do traballador á Seguridade Social. A suma da aportación do traballador á Seguridade Social máis a retención son o total que hai que quitarlle na nómina, o total das deduccións. Por lo tanto, salario mensual, salario bruto, 1811,74 menos 413 nos dan 1397,75. Xa está feita a nómina de xaneiro. Ben, un par de detalles, unha que non comentei, tampouco comentei no vídeo tutorial anterior. O período de liquidación é do 1 de xaneiro ao 31 de xaneiro. Vale? Se o traballador ten salario mensual, ten establecido salario en euros mes, como é o caso, o total de días son 30, ainda que o mes de xaneiro teña 31 días. Se tivese o seu salario establecido en euros día, entón aquí poñeríamos 31 días. E unha segunda cousa, teríamos que comprobar se esta base de cotización está dentro das bases máximas e mínimas correspondentes á súa categoría profesional. O seu grupo de cotización. O seu grupo de cotización é o 8. Bien. Aquí está, as tábuas. As bases de contingencias comuns. Se nos fixamos no grupo 8 de cotización, as bases están establecidos en euros día. Pero o feito de que as bases estén establecidos en euros día non significa que non podamos pagarlle a este traballador en euros mensuais. Como é o caso. E máis, di aquí, mira, os grupos do 8 al 11, dice, la base de cotización será diaria, aparece aí. Pero, podes establecer que os traballadores dos grupos do 8 a 11 que non lle paguemos en concepto de salario diario, sino de salario mensual exactamente igual que o resto dos traballadores. Nese caso, dice, se permite la homologación de las bases y tope a 30 días. ¿Qué significa eso? Que a base mínima será 37 por 30, 1110. E a base máxima, por certo que isto é raro, pero bueno, porque fixeron aí un redondeo. Normalmente esta base mínima debería corresponderse exactamente igual que esta, que este é 1108. Pero bueno, en fin, ese euro 70 tampouco é significativo. E a base máxima sería 135,67, eso non hai máis, espera, igual a 135,67 por 30. 4070,10, que vedes, este sí que se corresponde exactamente con este de aquí. É raro isto. Isto debe ser 36,90 e algo. Bueno, estas son as bases mínimas e máximas deste traballador.
comprobamos na súa nómina, que estamos aquí, que esa base máxima e mínima está, o sea, que a súa base está dentro deses límites, polo tanto, non temos nada que tocar. E así, xa temos a nómina rematada. Bueno, unha última cousa. Neste convenio colectivo todos os traballadores teñen remuneración mensual, non diaria. Eu, sin embargo, permitinme facer unha modificación no convenio colectivo e establecín para unha das categorías salario diario, para que podamos facer despois nóminas con salario diario. Aquí todos os traballadores, incluídos nos que están nos grupos 8, 9, 10 e 11, teñen as súas retribucións establecidas en euros mes, non en euros. Pero bueno, eso. Pasamos a facer a nómina do mes de febreiro. Va a ser complicado. Fago unha copia e peguei aí e poño aí febreiro. Vale. E agora, que teño que facer aquí? Cambiar 1 do 2 a 28 do 2. Intro. Xa está. Xa teño feita a nómina de febreiro. Nin siquiera teño que cambiar estes 30 días. Febreiro ten 28, pero este traballador ten o seu salario establecido en euros mes. Por lo tanto, total días cotizados son 30. E o resto, nin tocal. Febreiro exactamente igual que xaneiro. Todos os meses son iguais. Salvo que haxa algún cambio, ou que fagamos horas extras, ou que teñamos dietas, ou que neste momento nos suban o salario, ou que esteamos de baixa. A nómina de febreiro é exactamente igual que a de xaneiro. Así que agora vou facer a nómina de marzo. Copio esta de febreiro, poño marzo, e aquí o único que teño que facer é cambiar un de febreiro por marzo. Bueno, e cambiar 28 por 31. Marzo ten 31 días, pero como ten salario mensual, son 30. Todo exactamente igual. Bueno, non. Quedamos no convenio colectivo que estes traballadores, os traballadores suxeitos a este convenio colectivo, teñen 4 pagas extraordinarias. Unha delas pagadeira en marzo. Vale? Bueno, tamén é certo que o convenio colectivo di que as pagas extras hai que pagalas os días 20 e 21 de marzo. Por lo tanto, van en nóminas diferentes a nómina ordinaria. Esta sería a nómina ordinaria, a normal de marzo, e a maiores teríamos que facerlle a nómina coa paga extra. Bueno, isto non sempre se fai así. En moitísimos casos, a paga extraordinaria inclúese dentro da mesma nómina. Se se pagan ao mesmo tempo, van as dúas xuntas. Vamos a facelo das dúas maneiras. Vamos a facer aquí agora, vou facer aquí a extra de marzo. Vou facer a extra de marzo aquí. Bueno, de que importe a extra de marzo? Bueno, si cobramos aquí temos o que cobramos na nómina ordinaria de marzo, normal. E agora vamos a facer a extra. Ben, na extra o único que cobramos é a extra. E de que importe a extra? Pois de salario base máis antigüedade. Xa que teño calculado aquí, veño a buscar aquí salario base máis antigüedade, que é isto. Este é o importe das pagas extras de marzo. Ben, agora, cando cobramos as pagas extras, aquí non hai que calcular bases de cotización nin nada. Non hai que calcular bases de cotización. Porque a base de cotización, esa correspondente ás pagas extraordinarias, xa as vamos metendo mensualmente, todos os meses imos introducindo aquí esas pagas extraordinarias, repartidas nas 12 mensualidades, pero xa as vamos metendo aí. Por lo tanto, cando cobramos as pagas extras, non temos que cotizar por elas, porque xa vamos cotizando mensualmente.
como se as cobrásemos mensualmente. Ainda que non sexa así, pero vamos incorporando as pagas extras ás bases de cotización mensual normal. Por lo tanto, cando cobramos a paga extra, esa paga extra non cotiza a Seguridade Social, porque xa foi cotizando. Bien, así que non hai base de cotización. O que sí hai é retención. A retención, sí. O 15% do total da paga extra. Así que o líquido a percibir pola extra de marzo é a extra menos a retención por IRPF. O 15% de 1.284. Líquido a percibir, 1.091. E agora, por último, vou facer a mesma nómina, pero incluindo a extra. Isto sería o caso, no caso de que Ramón cobrase a paga ordinaria de marzo e a paga extra de marzo ao mesmo tempo, as dúas conxuntamente, que se fai moitas veces. Non sempre a paga extra vai en nómina aparte. Deixademe facer un cambio aquí na extra. Si xa puse en esta de marzo. Vale? Bueno, que cobremos as pagas extraordinarias en dous recibos de salarios diferentes ou en un único recibo de salarios non significa que cobremos máis dunha maneira que de outra. Temos que cobrar exactamente o mesmo. Ben, eso é unha obviedade. Ben, que faríamos neste caso? Entón, se incluímos na paga de marzo a paga extra, pois metemos aquí en gratificaciones extraordinarias igual a o salario base máis antigüedade, o importe da paga extraordinaria. Vale? Bueno, non teñen que ir en vermello, as pagas extraordinarias. Teño isto en vermello porque, bueno, en fin, para resaltar e tal. Bueno, e agora, como calculamos a base de cotización? En remuneración mensual incluiremos estas cantidades. Salario base, plus de nocturnidade, antigüedade e complemento de convenio. Vale? Pero non a paga extra. Porque as pagas extras imos meténdoas aquí abaixo, repartidas nas 12 mensualidades. Si meto a paga extra aquí arriba outra vez, estarei duplicando o cómputo da paga extraordinaria no cálculo das bases de cotización. Estarei metendo dúas veces, unha repartidas nas 12 mensualidades aquí abaixo e outras como remuneración mensual. Así que, cando cobramos a paga extra, recordade que non podemos incluíla aquí dentro como remuneración mensual. Vale? Bueno, entón, que vai aquí abaixo? Prorata pagas extras, a suma das 4 pagas extras dividido entre 12, o de sempre. Non esta cantidade que teño aquí, non. Senón as pagas extras divididas entre 12. De maneira que a miña base de cotización é a mesma, facendo a nómina desta maneira, incluindo a extra, que sin facela, 2.239,89. Que sin incluir a paga extra, 2.239,89. Aquí non estamos pagando a paga extra. Pero a base de cotización do mes é a mesma. Porque a base de cotización se corresponde co que cobramos no mes máis a parte proporcional das pagas extras. Igual que aquí. Igual. Esta é a parte que máis lata nos dá. E na que meteredes a pata e que teredes que intentar entendelo. Vale? Bueno, pois xa temos nóminas de xaneiro, febreiro e marzo, e a de marzo fixémolo de dúas maneiras diferentes. Agora toca de abril. Así que vou copiar a esta de marzo, pulso control, e agora poño aquí, abril. Abril. Que pasa en abril? Abril, aguas 1000. 1 do 4, a 30 do 4. Bueno, abril, ten 30 días, sí. Igual que todos os meses do ano teñen 30 días cando o salario mensual. En marzo cobramos o mismo de sempre, salario base, plus de nocturnidade, antigüedade, complemento de convenio, non cobramos ninguna extra. O sea que exactamente igual que o resto das nóminas, pero no enunciado nos di que este mes realizamos horas extras por un importe total de 160 euros. Así que aí en horas extraordinarias temos que meter 160 euros. E isto en que nos vai afectar? Bueno, isto nos vai afectar no cálculo das bases de cotización.
Para o cálculo da base de contingencias comuns, non. Porque non incluímos estes 160 euros. Aquí, en este 1811, é a suma de isto, máis isto, máis isto, máis isto. Pero non, as horas extraordinarias non son computables a efectos do cálculo da base de cotización por contingencias comuns. Non, non a incluímos. Pero, para o cálculo da base de contingencias profesionais, sí. Na base de contingencias profesionais sí que se inclúen as horas extras. Por lo tanto, a base de contingencias profesionais será a base de contingencias comuns máis as horas extras. Que podo ir a buscalas aquí arriba, ou podo ir a buscalas aquí abaixo. Epa, onde estamos? Aquí. Porque aquí, en cotización adicional por horas extras, tamén temos que meter aí as horas extras. Pin. Así que poño aí. E agora, aquí, traio as horas extras. Intro. Bueno, xa está. Entón teño a base de contingencias comuns, que é igual a de todos os meses. Remuneración mensual, sen incluir as horas extras, máis a parte proporcional das pagas extraordinarias. 4 pagas extras de salario base máis antigüedade dividido entre 12. Bien, eso conforma a base de contingencias comuns. A base de contingencias profesionais será igual a base de contingencias comuns máis as horas extras, máis 160 de horas extras. Aquí teño tamén anotadas as horas extras, porque as horas extras tamén cotizan a Seguridade Social aparte. Esta é a cotización que ten que pagar a empresa polas horas extras, o 23,6. E os traballadores tamén terán que pagar polas horas extras un 4,7%. Vamos a poner isto en formato porcentaxe e con decimais. Aí está. Bueno, esta cotización adicional por horas extras é un 4,70% por 160. Así que, contingencias comuns. O 4,70% da base de contingencias comuns. Desemprego é un traballador con contrato indefinido, así que 1,55% pola base de contingencias profesionais, por esta de aquí abaixo. 0,1% de formación profesional sobre a base de contingencias profesionais, sobre esta, non sobre esta, sobre esta. Horas extraordinarias, cotización adicional por horas extraordinarias. Fixadevos que temos horas extraordinarias normales e forza maior. Como xa sabemos, teñen dúas cotizacións diferentes. As de forza maior teñen unha cotización inferior, é do 2% no caso dos traballadores. Temos as tabuas dos tipos aquí. Forza maior. A empresa paga o 12, o traballador o 2. En total, o 14. E as horas estas normales, a empresa paga o 23,6, o traballador o 4,7. De aquí que poñamos o 4,7 para estas horas extras normales. Que diferencia hai entre horas extras normales e forza maior? Forza maior é incendio, inundación. Eso é forza maior. Non teño un pedido urxentísimo e temos que quedarnos máis horas para xestionar. Non. Vale? Non é eso. Aí estamos con moito traballo, así que necesitamos quedarnos un par de horas máis. Non, eso non son horas extras de forza maior. Eso son horas extras normais. Forza maior é hai un incendio no local, chámanos por teléfono e temos que acudir. E estamos traballando ali, arreglando as cousas, porque quedou aquilo feito un desastre. Inundación, o mesmo. Hai que quedar porque hai que poñer isto para poder empezar a traballar o antes posible. Eso é forza maior, non hai outra. Bueno, pois xa está. A suma das aportacións do traballador á Seguridade Social, 152 euros, a retención do IRPF,
o 15% do total de vengado, o sea, de esta base que teño aquí, 1971,74, e o líquido a percibir é a diferencia entre o total de vengado menos a suma destas dúas deduccións. E xa está. Este exercicio resolto.